Piña. ¡Qué chulo, eh! Oye, buen intento. Este tío es un máquina, ¿cómo se llamaba? Lode. Eres un máquina, tío, un fenómeno. Un Gracias. aplauso grande para él, sí, señor. Fenómeno. Mira. Patricia Pérez, gracias. ¡Adiós! ¡Lode, me voy a tu escuela! Ostras, que pouco tempo nos queda po invitado, E temos que falar moito con él, Un fenómeno da comedia, un dos máis grandes e con un talento enorme, talento que demostra porque millora cada ano. Para min, que son admirador del, son fan, declárome fan absoluto deste cómico único e con personalidade propia, que é algo moi importante nun cómico. Oxe, ven a pintar a mona a Land Rover. O público non sabe quen é. Qué maravilla, porque van a flipar ao velo con su bonita melena. Ven a pintar a mona a Land Rover, Miguel Lago. Anti-standing. Elton John, no está de cumpleaños hoxe. Hoxe está de cumpleaños, 79. Hoxe cumplen anos Elton John e David Bustamante. Mira que combo loco. E felicitache Bustamante xa? Felicitei, claro. Eu non. E a Elton John. Pero somente me contestou Bustamante. Claro. Pero chamacho. Mira, aí está David. Chamacho. Non, chamar non. Bueno, agora podemos chamar porque está cos seus irmáns de festa en casa. Ah, pero hoxe o día, cumple hoxe. Hoxe é o día. Bustamante. Sí, hoxe, 25 de marzo. Non vai coller, pero bueno, por intentar, non? Por intentar. Bustamante David, non? Sí. Fagolle videochamada, non, porque igual non colle, non, mellor chamada normal, non? Chamada normal, a ver se te Senón colle. igual pensa que... Tira. Cantos cumple Bustamante? Ten un menos que a min, 44 cumple. 44? Sí. Está ben o tío, Está mellor que nunca. Puxose guapo, guapo. Está moi ben que veña eu para que podamos falar con Bustamante. Que, xa levo aí unha hora, vou sair 10 minutos, pero agora falamos con Bustamante. Paréceme ben. Despois chamamos a Elton John. Sí, Tú eres moi fan de Elton John, fuche o ver moitas veces, moito, Actuar, moito. non? Eu sí, son moi fan. Eu, cando admiro a un artista, vou ata a orde de alejamiento. O sea, a miña admiración a ten que frenar un juez. Bustamante! El teléfono que has marcado no se encuentra disponible. Pero a ver se ten buzón de voz. A ver, Por favor, non. Non ten nin buzón de voz a él. Os Sabe, famosos... o que sería bonito agora, porque teño o meu teléfono no camerino. Porque E agora chamalo tú. Chamaba eu, e a ti non te colle, e a min sí. Podería ser, Podería ser. Ou podía dicir, aquí pasa algo, Aquí pasa algo porque chama primeiro Roberto Vilar, logo chama Miguel Lago. Teñamos que facer que o chamar a Piedraíta despois tamén. Vamos a falar de Todos. Piedraíta tamén, pero... E logo, sí. Gracias por estar aquí, aplauso grande para... Gracias a ti. Miguel A ti. Lago. Gústame moitísimo isto. Isto gústame moitísimo. ¿Verdad? Sí. Está moi guai esto, Está moi guai. Está moi guai. De anfitrión aquí, Esta mesa está o moi ben. biscoito, todo está moi ben. Porque é como... Gústame. Tú Sí, tú sí. eres prácticamente galego, porque eres de Vigo. Prácticamente galego, Eres sí. prácticamente galego. Prácticamente galego, sí. E entonces nas casas, non sei se na túa, Sí. pero nas casas había unha mesa así. Sí, claro. Cando se tú acordaste, bueno, tú eres máis novo que a mí, antes nas casas, eu cando era pequeno, ceaban os da casa todos xuntos na mesa. Sí, señor. Eso é Non algo sei se que na túa casa na ainda- miña casa todavía Pero o cada vez é facemos. máis difícil, é máis raro, Bueno, eu todavía o consigo. Pero tamén a clave para conseguilo neste caso dos meus fillos é que se non se sentan a cear connosco, non cean. Claro, Quer dicir, pero Tens que obligar ou pegarles. Ceábase, ceábase. A ver, era como se conseguía antes, non? Sí, sí, sí. O sea, antes eu me lembro, non? Eu tiña o plato diante, que isto non me gusta, bimba, encántame isto, como me gusta, claro. Ti pensa que... Eu era mal comedor, eu non comía, Non? eu era mal comedor. Eu era mal comedor e a min facíanme o seguinte, a min non me pegaban moito, pero a min puñame o plato de lentejas e hasta que se acababa o plato, a min non me deixaban levantarme da mesa. Eso E eu está estaba ali.
Botaba horas, Horas. Botaba ali. Sí, señor. E meu abuelo pobre, dáballe pena. Sí. Dáballe pena verme e viña ali, a ver, Roberto, come, abuelo, que está unha mierda, lentejas non vou comer. Entón, meu abuelo, que estuvo na guerra, meu abuelo cabreaba e dicía, eu estuve na guerra, e comín, había que comer calquera cousa había que comer na guerra, vale? Calquera cousa. E digo, ostras, pues perdona, abuelo, tal. Sí, eu tiño comido calquera mierda, pero na guerra tiño comido calquera cousa. E digo eu ao meu abuelo, por exemplo, pois pa a noite fixo mamá coliflor. E dixeme, que a meta no cu. Calquera cousa sí, pero coliflor. Calquera cousa, pero non coliflor. E gústame o... Pero sabes que pasa? Que antes Ule de plástico. facíase cena quente, Quer dicir, eu recordo, Se sobre cociñaba, todo a sí, miña sí, nai, sí, sí. cociñar pa a cena, non coller a sobra da mediodía, Non, non. Non. Ao mellor a mediodía había un guiso de macarrós e á noite fritir un peixe ou tal para cenar, Esa é unha cousa que a miña nai, por exemplo, cando casei eu, dixolle a miña muller, non fagas cea quente, que é unha esclavitude. Ten razón, E ten razón, porque había que cociñar, había que despois Volver a fregar todo, fregar. era un pouco... Sí, en cambio agora arreglan con un Ahora xa bocadillo. hai xente que non cea, esta xente do que fai o ayuno. Eu non ceo, Ves? ves? Eu non... Así empezou Bertín Osborne, ten 15 fillos. Levo vou polo camiño. O sea, non cenas? Non. A que hora comes por última vez? A 7 da tarde. Fas unha merenda? Sí. De que? Pois depende. Non teño moita cousa, Sete pero da moi tarde. pouquinho. E ao día seguinte? As de 11 da mañá, pero como un campeón. Pero que? Pois ovos... Bueno, agora que fixen cartos estou desayunando aguacate. Cuidado, Cuidado, No. Igual isto cae mal, pero teño que dicir. Sí. Pero aguacate... Non gústame que moito o está aguacate. medio negro. No. A mí saben moitos podridos. Porque hai E que... me dá moita rabia, porque iban Dá 30 rabia. ou 40 euros no Sí, aguacate. dá rabia. Hai A mí que o outro comelo día rápido. nunha frutería que pedí un kilo de aguacates e me pediron 3 nóminas. Sí, señor. Que lle entregara 3 nóminas para poder dar os aguacates. E o kiwi. Moito ovo tamén. E o kiwi. Fruta, aguacate, ovo, xamón. Bueno. Xamón. Vamos facer a promoción, non? Vamos a facer a promoción. Facémola ben. Isto é historia da comedia galega, Foi unha pena que o que vamos facer agora non ensayamos. Non, Entón vamos facer a promoción veña, a caída total. a caída Non? absoluta. Bien. Arranco eu. Veña, por favor, é o teu programa. O próximo día 25 de abril. Joder, empezas mal porque é o 26. O próximo día 25 de abril será a víspera. Moi ben, eso non o vin venir. Moi ben. Moi ben. É que está moi ben, é que ten razón. Será a víspera, Dun estará gran xente xa acontecimiento. nerviosa, sí. O 25 de abril será a víspera dun gran acontecimiento que sucederá exactamente ao día seguinte, 26 de abril. Domingo. Imos traballar en domingo, Nun macho. dos teatros máis bonitos de España. Atreveríame a decir que sí. Digo sinceramente. É que o O é. de Vigo é tamén un dos máis bonitos que hai. Sí. Pero este, o Teatro Colón da Coruña, Espectacular. é impresionante. Se Sí. nunca estuveron, merece a pena solo por ver o teatro. Día 26, domingo, na Coruña, dentro do ciclo EMU, Emu, do espectáculo mundial de humorismo, aí está. por primeira vez xuntos no teatro Miguel señor. Lago e Roberto Vilar. Sí, Xuntos. xuntos. Impresionante, Xuntos. Ya te estás viniendo al lado oscuro. Estou nervioso, Hombre, oímos pasalo ben. Ademais, algo que é moi bonito é que sen facer promoción ninguna, vendimos o teatro enteiro. Entón, abrimos outra función ás 5 da tarde. Non sabía eso. Sí. Hai que facer outra. Hai que facer dúas. Hai que facer dúas, O sea, macho. xa se vendeu toda a función das 8. Esa vendeuse fai 2 meses. Entón, outra, E a que hora? ás 5. Ai, non podo ir a 5. Como que non vas poder? Fai ás tú 5? esa. Non, que a xente non é tonta, Non, vai vir Roberto tamén, Ás 5 ven Roberto tamén. Ven Roberto tamén. Que teño moito fillo, macho. Teño moito fillo. E xa que veño, fago dúas. Eu estou moi nervioso, e agora vouche falar en serio, Porque, a ver, Estou nervioso porque eu admiro-te moito, e non xo digo de peloteo, porque Eu sei. a mí me gusta moita comedia,
E para min ti ahora mismo con Berto Romero e algún máis é o mellor que hai facendo monólogos neste país, do que máis te ríes, tes o teu estilo, tes a tua personalidade, eres cañero, meteste ca xente, non che importa que che podan criticar, ao final é o que ten que ser a comedia, porque na comedia, se estás pendiente de se lle vai gustar a Patatín ou se lle vai gustar a Patatán, ao final, pois non, a comedia é libre, a comedia é a única medicina cando non hai medicina. E non sabemos ver os que facemos comedia, os que facemos televisión, que moita xente temos a sorte que nos escribe dicindo pasa moitas veces, gracias, porque, bueno, sodes a única medicina que tal. Entón, eu estou jodido porque tú eres moi bueno e eu un monólogo, quer dizer, non teño moi preparado aí. Non me digas, pois sorpréndeme de ti que non teñas todo super preparado antes de sair ao escenario. Fíjate, non me lo esperaba. Ti que sempre es estudioso, responsable, sempre a tope. Non, sí que o teño preparado. Hombre, claro que sei que o tes. Temos preparado e unha sorpresa que temos preparado. Hombre, claro que o tes. Porque eu sabía, cando surdiu isto, eu sabía que ímos facer algo en condicións. Porque moitas veces, cando se xuntan dous compañeiros, o que fan é, saes ti un rato, logo salgo yo e a tomar polo cu. No, isto está preparado. No, a mí o que me vai molar é estar xuntos. Hombre, claro, imos estar xuntos. Claro, porque a cada un por separado xa o viron moitas veces. Efectivamente, eu estou preparando unha cousiña nova tamén. Para joderte, sí. Eu tamén. Vou intentar tamén, isto está se me ocurrindo ahora mismo, non sei se poderá pasar ou non, vou intentar tamén levar a miña nai, a miña mamá, que seguro que lle fai ilusión. Pois mira, eu quería levar a túa nai, joder, me cago. Bueno, pois nada. Xa con miña nai, se vai ela xa fai media hora solo. Bueno, pois entón teño que levar eu a miña abuela, tío. Que tal está a túa abuela? Mi abuela ben. Cantos anos ten? 90. 90 está agora mesmo. Mira, o vou contar. Ela, por voluntade propia, decidiu ir a unha residencia. Unha residencia... Sí, en condicións. Ela quería. Ela dixo que quero ir a unha residencia? Ela dixo, sí. Ela dixo. Está en un bo sitio, non lle vou facer publicidade, pero está en un bo sitio. Pero porque está mal de saúde ou algo, non? Non, porque, bueno, ten 90 anos. Hai algunha limitación, algunha cousa, non? Pero ten unha habitación preciosa, unha residencia estupenda, con amigas, en Vigo, con amigas. Ela sae, entra. Fai un ano, eu a topei baixiña. Preocupeime, a verdade. Pero vivía sola? Cos meus tíos. Pero dende que está ali, é que está outra vez para ir a bailar. Sigue tendo a súa casa ou xa solo ten... Vai a súa casa igual? Non, está na residencia, pero entra e sae. Está fantástico. Eu conozco algún caso que está moi contento de xente que ao mellor decide ir á residencia, sigue tendo ao mellor o seu piso e vai de vez en cando, sabes? Non, porque xa cando morrer o meu avó vender a casa. Entón, agora o que tiña un alquiler. Entón, o que fai é estar ali. Está de maravilla, ademais gustame moito o sitio. Eu fun a visitala. Sempre que estou aquí vou a visitar a miña avó. Sabes que pasa tamén? Que eu teño xente, veciños, algún familiar, que cando van cumprindo unha edad, 90 anos como ten tua avó, eu vexo que lle teñen medo a ter dolor. Entonces, estar nunha residencia che implica que vas ter unha asistencia médica. Por exemplo, claro. E iso creo que lles dá unha tranquilidade. Ui, se teño un problema, estou aquí. Eu vexo eso, que teñen medo a ter dolor, a pasalo mal, a sufrir. A falta de compañía, a súa idade non escollida, está moi acompañada, está con amigas, está con amigos. Oye, pois estaría guai se poderas... Bueno, na Coruña, non sei se pode, desde Vigo costalle máis, non? Podemos intentar. Como se chama a tua avó? Mercedes. E estará nos vendo Mercedes? Mercedes, eu hasta ahora non sei, pero mellor. Mira, son as 11 menos 10. O mellor. Se nos está vendo un biquiño moi grande, Mercedes, que cumpla 90 máis. Sí. Pois pénsao, Pénsao, tío. Oye, actúas este domingo? En Ponteareas. E estará todo vendido xa? Prácticamente, sí. Actúas en Ponteareas o domingo? No auditorio, sí. O domingo pola tarde? Sí. Xa hai que ser pobre para traballar un domingo, Bueno, non sei domingo tamén. Non, pero volvo a repetir, é que teño moitos fillos. Entón, é verdad. É verdad, teño moitos fillos, e ademais aínda por riba, 4. E tú, se os ves, reconócelos a todos. A ver, o que é negro si a primeira. Bueno, está un neno adoptado, non? Claro. Esa é a primeira. A xente igual non sabe, pero ele adoptou un neno en República Dominicana. Sí, ten un neno, sí. Un neno que ten, canto ten? 8 anos. Penso que 8, sí. Que se chama? Robinson tamén. Si, que esas cousas as leva a miña muller, pero sí. 4, eu recoñezo. O que pasa é que saíronme listos
queren estudiar, entón hai que... Todos. No, que estudien ou dous, o resto É o que traballar. pensaba. É que ten que facerse como antes, eu intento, porque fai 40 anos atrás a vida era máis sinxela. O sea, claro, porque tiñamos que colocar, pois, venga, estudia un, outro vai pa cura, e como moito un guardia civil. Un mangante, Un pouco kinky tiñamos que tener Eu quero mangante, papá, Eso vale, es. mangante, venga, tú Pero se teño que pagar 4 carreiras, vou ter que deixar de comer aguacate pola mañá. Tal como está a cousa. Sí, Bueno, aí estamos. vémonos o 26 de abril domingo na Coruña. Prometemos Sí. non defraudalos e que pasen un bonito momento ali no Festival de Humor da Coruña, que, por certo, organiza Luis Piedrahita e o Concello da Coruña, e é espectacular, un dos mellores festivales do mundo de humor, Sí. Poemo. Queres que nos vayamos con Luis Miguel? Eu quero que ti Tú eres fan de queiras. Luis Miguel tamén, Pero eu non vou cantar, No, pero bailamos. Non, porque xa escoitei o que dixeches Vamos, antes. Vámonos ata mañá, no, ata mañá xoves. Vémonos no teatro con Miguel. Culpas a noche, culpas a la